Bo día a todas e a todas, compañeiras, compañeiros. Quen nos diría a última vez que nos vimos na rúa nun primeiro de maio, aló por o ano 19, que un virus respiratorio convertido en pandemia ia pôr en xaque as estruturas do sistema, levar por diante máis de 3 millóns de persoas, infectar a máis de 150 millóns e pôr en evidencia as terribles eivas dun modelo sanitario, pero tamén dun modelo económico e social, o capitalismo. Un ano despois, asistimos perplexos, por non dicir asqueados, a este espectáculo no que as multinacionais farmacéuticas, ben untadas, dende logo, de fondos públicos, se disputan o mercado das vacinas e se forran con esta desgracia. Por outra parte, compañeiras, totalmente lóxico, dende cando o capital lle se importou algo a enfermidade e o sufrimento humano. Demo sabemos, importalles na medida o sufrimento humano poida ser obxecto de negocio, poida engordar as súas contas de resultados. Por iso hoxe, neste 1º de maio, e ante esta desfeita, e tamén en homenaxe a todas e todos os nosos que quedaron no camiño, reafirmamos unha vez máis a nosa convicción de que o cuidado da saúde e da vida debe estar totalmente arredado dos negocios do capital. Fora as mans dos capitalistas da sanidade, das vacinas, das residencias e dos cuidados. Repítennos, compañeiras e compañeiros, esta sociedade que a pandemia trouxo a crise. Queren que pensemos que esta situación non ten culpables e, polo tanto, que só queda a resignación. E preguntámonos nós que pandemia provocou a crise do 2008. Cal foi o bicho que provocou a crise do 2002? Que virus provocou a crise nos anos 90, nos 80, nos 70? Non, compañeiras e compañeiros, xa non comulgamos con rodas de muiño, non tragamos e sabemos que a actual crise estaba xa máis que incubada antes de aparecer o coronavirus. Xa máis nos enseñara que o capitalismo é crise permanente, que capitalismo e crise son inseparables, e con coronavirus ou sen el, a recesión, tarde ou cedo, acabaría chegando. O único que fixo en todo caso o coronavirus foi acelerar a súa chegada e prolongar os seus efectos. Cando nos digan, polo tanto, que esta pandemia trouxe a crise capitalista, responderemos de máis ben que foi o capitalismo en crise permanente que entrou esa pandemia. Porque, amigos e amigas, que un patóxeno desconhecido poida aparecer en calquer momento e causar unha enfermedade, eso entra dentro do lógico hasta do normal. Pero que en pleno século XXI un virus provoque millóns de mortos, unha convulsión social e económica deste nivel, deixa ver as claras a inviabilidade deste sistema social e económico, no que non é que 1% da poboación mundial dispoña do 50% da riqueza, sino que é un sistema, compañeiros e compañeiras, concebido precisamente para que sexa así. Non esquecemos, polo tanto, os 3 millóns de persoas que morreron desde o inicio da pandemia, pero que esta cifra terrible non nos impida tampouco ver que desde o inicio da mesma pandemia máis de 10 millóns de persoas morreron de fame tamén neste planeta. E contra a fame, compañeiras e compañeiros, xa hai ben tempo
que está inventada la vacina. Primero de mayo, compañeros y compañeras, no es para nos un festivo más. Representa a vigencia de la loita contra la explotación y por la justicia social en todo el planeta. Representa tributo a quien nos precedeu en las innumerables loitas obreiras y sindicais. Y sobre todo, representa y debe representar determinación de que íbamos continuar o combate. Empresa a empresa, sector a sector. Como decía el comandante Che Guevara, sintiendo no más fondo cualquier sufrimiento cometido, sentido por cualquiera, en cualquiera parte del mundo. Primero de mayo, compañeros y compañeras, es firme convicción de que a loita de clases sea ser el motor de la historia, de que es posible la construcción de una sociedad donde nadie acumule riqueza a cuenta del trabajo y del sufrimiento alleo. Una sociedad sin clases ni opresiones de ningún tipo, que nos seguimos llamándole socialismo. El contexto actual, compañeras y compañeros, es evidente que no es el más favorable para avanzar en nuestros objetivos. Pero ¿cuándo fue fácil? ¿Cuándo fue fácil para la clase trabajadora a defensa de seu? ¿Cuándo fue doada la loita contra los poderosos y contra la explotación? No era fácil, desde luego, en aquel 1 de mayo de 1886, en lo que los mártires de Chicago enfrentaron opresión y pagaron con sus vidas. Segue sin ser fácil hoxe, cuando el imperialismo conta con medios ilimitados para perpetuar a su orden social injusta. El llamado gobierno progresista progresa adecuadamente en su línea de Pau y Fenoia. A su estrategia es adecuada para embaucar a los más insenos y para intentar aturdirnos a todos y a todas. Por una banda, yo no me enfrento capital. Actúo o dictado con neoliberalismo y las directrices de la troika. Evito o confronto con la banca y con las eléctricas. No planto cara patronal ni en IBEX 35. No derrobo las reformas laborales, ni las reformas de las pensiones, ni la ley Mordaza. Incluso falo de ampliar la edad de jubilación, más allá. Ah, pero eso sí, todo esto, al mismo tiempo, una boa dose de propaganda, propaganda a carretas, declaraciones rimbombantes de que nadie va a quedar atrás, ingresos mínimos vitais que no dan llegado, escudo social y apariencia, ERTEs maravillosos que ahora resulta que son a salvación do povo. Millóns e millóns da Unión Europea que, polo visto, van chegar sin pedirnos nada a cambio. Dicía, miles e miles de millóns da Unión Europea que, polo visto, van chegar cal regalo dos Reis Magos e sin pedirnos nada a cambio. E se todo isto ainda non despista o suficiente, temos, por suposto, o diálogo social. Temos, como sabedes, esas mesas de estafadores onde Comisión, UGT, Patronal e Goberno compadrean para que o descontento e a raiva da xente se canalice, como Dios manda, pola vía institucional e, por suposto, sin chegar as mans. Pacto social, compañeros, que, como sempre, trouxo desmovilización, trouxo recortes sociais, trouxo derrotas para a clase traballadora. En Galiza, o panorama non é moi diferente. O goberniño de Feixóo segue na súa tónica de contribuir por acción ou emisión á destrución dos nosos sectores productivos, con comarcas enteiras, como sabedes, en pleno proceso de reconversión e demolición. Fomos, compañeros e compañeras, históricamente unha colonia do Estado español.
cunha chea de industrias de enclave destinadas a fugar os nosos recursos naturais e a nosa enerxía a cambio de contaminación e de salarios de pena. Se non o evitamos agora, co modelo de descarbonización e a transición enerxética que eles pretenden, o futuro que nos agarda chámase máis colonialismo e máis expoliación. Parques eólicos, eucaliptos, turistificación, precariedade laboral e mozos e mozas para emigración son o futuro que España e os seus servos na Xunta de Galiza nos teñen reservado, compañeiros e compañeiras. Tras 40 anos de Estatuto de Autonomía, quedou máis que patente que é un instrumento inútil para solucionar os problemas do noso povo. Reivindicarmos hoxe con forza unha Galiza con capacidade de decidir en todas as materias, no laboral, no financeiro, no industrial, no fiscal, no cultural, no agropesqueiro, é fundamental para termos unha nación, un proxecto de futuro no que poidamos algo tan elemental como vivir e traballar dignamente na nosa terra. E iso, compañeiras e compañeiros, non ten outro nome que República Galega, non ten outro nome que Independencia, non ten outro nome que Soberanía Nacional. Vou rematando xa, compañeiras. O sindicalismo galego, partindo da nada, soubemos chegar a ser a primeira forza sindical do país. A serlo, tanto en delegados e delegadas, como en afiliación. Sempre con todo en contra, e sen que ninguén, por suposto, nos regalase nunca ren. Pero polo modelo sindical que nos defendemos, esa maioría é útil se somos quen de convertila en movilización na rúa, de convertila en loitas nas empresas, en folgas sectoriais, se somos quen de facelo a sabendas de que, sen conflito, compañeiros, non hai avances posibles frente ao capital. Remato xa. Sabemos que igual que hoxe, aquí, nesta Praza da Quintana, millóns e millóns de persoas, de compañeiros e compañeiras, en todas as latitudes da terra, están ocupando tamén rúas e prazas baixo as mesmas bandeiras de xustiza e de liberdade que nós. Vaya desde a FIGA o noso apoio incondicional a todos e todos eles, a todos e todas que combaten o imperialismo, que combaten as súas sancións, que combaten os seus bloqueos e as súas guerras. O noso apoio a todos e todas que resisten, os que fan mover a roda da historia, porque sabemos que eles e nós, que nós e eles, máis cedo que tarde, venceremos. Grazas, compañeiros. Viva Loito Breira! Viva Galiza, Ceibe Socialista! ¡Viva!